Gracias, señor presidente. Boa tarde a todos e todas. Señora directora xeral, o Goberno galego no seu conxunto, e en particular a Consellería do Mar, aposta pola formación das e dos traballadores do mar. Os presentes a través das iniciativas de formación continua e dos futuros a través das enseñanzas marítimo-pesqueiras de mergullo e acuicultura. Cun obxectivo, ademais, de impulsar a calidade e a constante innovación nestas enseñanzas. 4 escolas galegas contribuyen a que o obxectivo da Consellería poida facerse realidade. A Escola Oficial Náutico-Pesqueira de Ferrol, ca súa aula de seguridade, a Escola Oficial Náutico-Pesqueira de Ribeira, o Instituto Politécnico Marítimo-Pesqueiro do Atlántico de Vigo e o Instituto Galego de Formación en Acuicultura da illa de Arosa. Estes centros buscan dar resposta á demanda formativa actual, en especial nun sector onde se está a levar unha importante modernización ca progresiva implantación de novas tecnoloxías, que lonxe de velas como un problema ofrecen a cobertura máis eficaz para capacitar os futuros profesionais do sector pesqueiro. A Consellería tamén conta co Centro de Investigacións Mariñas CIMA, que está integrado polo Centro de Investigacións Mariñas de Coron en Vilanova de Arosa, Pontevedra, e a planta de cultivos mariños en Ribadeo, na provincia de Lugo. A preguntas que lle fai este diputado e que lle fai este grupo parlamentario é: cal foi a evolución do número de alumnas e alumnos que se formaron nos centros da Consellería do Mar durante o ano 2015? Que valoración fai o Goberno galego destas cifras? Que actuación ten previsto desenvolver o Goberno galego para facer frente ao aumento de matrícula e continuar ca descentralización da oferta formativa dispoñible? Que medidas contempla a Consellería do Mar para impulsar unha completa e moderna formación do personal no eido marítimo pesqueiro, e a canto ascende o orzamento destinado durante o ano próximo para as accións de enseñanzas náutico-pesqueiras? Esperando a resposta da directora xeral, nada máis e moitas gracias, señor presidente. Moi ben, pois moitas gracias. Eu vai a responder, que é moi benvida a comisión. Moitas gracias, presidente. Boas tardes, señor Balseiro, señorías. A evolución do número de alumnas e de alumnos que se formaron nos centros da Consellería do Mar durante o ano 2015 ascende a un total de 4.328 personas. Deles cursaron ensinanza reglada 528, dos cales 477 foron homes e 51 muller. Se realizaron en total 27 cursos dentro do que chamamos a ensinanza reglada e que se imparte nos 4 centros de formación que vostede relataba. Tamén se levaron a cabo formación non reglada nos centros de ensino, que é un total de 104 cursos e se formou un total de 1.778 personas. 1.423 foron homes e 353 mulleres. Tamén a través de un contrato se desenvolve a formación non reglada, pero xa destinada nos portos, para que sexa unha formación feita a carta para as demandas do propio sector e que se realice o máis cerca posible, que lle permita continuar coa súa formación continua. Aí se formaron 2.076 personas, das cales 329 foron mulleres e 1.747 foron homes. A valoración que temos que facer da participación do alumnado tanto en número como en actitude é que a demanda desta formación mantense, vai en aumento, así como a apreciación da mesma, o que se deduce de número de peticións recibidas, especialmente de formación non reglada, e que a día de hoxe están totalmente atendidas. É importante indicar tamén que os centros de ensino se poñen en contacto directo coas cofradías ou entidades asociativas para realizar unha programación axeitada ás súas necesidades, tanto en horarios como na época de ano que lle é máis axeitada.
Temos a relación tamén de cursos e de a evolución de alumnos por distintos centros de formación. Así, no Instituto Politécnico vemos que a partir do ano 2009 hai un incremento de plazas ofertadas que pasaron de 165, neste momento están cursando estudios 195 personas e con picos de formación como foi no ano 13-14, no curso 13-14, que ascenderon a 241 personas. En Ferrol tamén partimos do ano 2008-2009, que cursaron 38 personas, e agora estamos no 15-16 en un total de 89 personas cursando estudios. Na Escola Oficial Náutico-Pesquera de Ribeira sucede o mismo. Partimos de niveles do ano 9D de 58 personas e estamos en 115 personas formándose. No Instituto Galego de Formación e Acuicultura, o IGAFA, temos nos cursos 8 e 9 101 personas e estamos actualmente atendendo a 113 personas. A distribución de homes e mulleres é ben distinta, mentras que nos ciclos formativos que se cursan no IGAFA a relación é prácticamente similar, 64 a 49 mulleres. Sí que é certo que nos ciclos de formación das escolas náutico-pesqueiras aparece un número reducido de mulleres. Moitas veces en Vigo, que é o centro que máis mulleres acolle, estamos en torno 10-11 mulleres. Temos que decir que nas residencias se promociona o acceso da muller con reduccións na tasa que teñen que pagar na residencia e que están participando activamente. Sempre hai mulleres, pero sí que é un relativo número. Polo tanto, a evolución da formación no regrada tamén podemos decir que se veu aumentando desde o ano 11. Temos aumento en número total de cursos, desde 89 cursos que se lograron facer no ano 11, estamos no ano 15, se realizaron 104 cursos. O número de alumnos tamén foi aumentando, desde 1868 estamos no ano 11, con picos no ano 2014 de 2012 personas, e actualmente se formaron 1.776 personas. Decir que o total de alumnos está en torno a 9.407 personas. A evolución da formación no regada nos portos tamén se mantén no tempo. Desde o ano 2011 formamos 2.927 personas e no ano 2015 2.076 personas. As actuacións que se están a desenvolver por a Consellería do Medio do Mar, estáse a ampliar a oferta formativa, engadindo formación regrada propia dos centros oficiais, un incremento notable da formación no regrada. É un interese para nós manter a oferta que poden facer os centros de formación permanente non regrada en estos centros de ensino, tanto que o número como variedade de cursos. Si se tomou opción que aqueles cursos que son máis prolongados no tempo teñan unha parte, ou que exisen os talleres e unha formación máis continuada, que teñan a especialidade dos nosos profesores, e entonces algún tipo de curso se está trasladando ás nosas escolas. Por outra parte, se están a formar tamén nas aulas de extensión pesqueira da Consellería, que están situadas en Fisterra, Musía, O Cariño, Cereiro e Burela, e tamén na aula de seguridade de formación. Próximamente temos, me preguntaba usted tamén como se vai a impulsar o personal que está a funcionar e que ten necesidades en unha formación que require moita inversión en tecnoloxía. Hai moito taller, hai moita formación práctica. De feito, no ano 2015 se realizou a instalación de equipos e programas informáticos necesarios para o simulador de navegación do Instituto Politécnico Marítimo Pesqueiro, e neste ano 2016 está prevista a instalación
elaboración tamén de programas informáticos necesarios para o simulador de máquinas. Estamos a preparar un concurso que saldrá por 120.000 euros para acometer estas novas instalacións. No ano 2015 tamén cabe resaltar, parece unha noticia importante, que o Instituto Politécnico Marítimo Pesqueiro do Atlántico se constitúe como centro de referencia nacional na área profesional de pesca e navegación da familia profesional marítimo pesqueira no ámbito da formación profesional. Por outra parte, estamos á espera a que se formalice o IGAFA como centro tamén de referencia nacional para a área profesional de acuicultura e para a profesión de mergullo. Isto supón ser o centro de referencia a nivel de toda España para o conxunto do sistema de formación profesional, tanto para a formación realizada a través do sistema educativo como para realizar a través dos centros de formación para emprego e colaborar directamente co Instituto Nacional de Cualificacións na actualización tamén no Catálogo Nacional de Cualificacións Profesionais e co Servicio Público de Emprego. Este ano, como en anos anteriores, tamén se vai asignar un convenio coa Diputación de Pontevedra co fin de mellorar a calidade de formación profesional para o campo da acuicultura e mergullo profesional, que consiste en unhas bolsas para o IGAFA e para manter estadías dos nosos alumnos en centros especializados. A Dirección Xeral tamén convoca bolsas para a formación en réximen de empresa tutelada, tanto para os ciclos formativos en acuicultura e que se poden realizar no propio centro do IGAFA. Por outro lado, no ano 2016 está a realizar, desde o ano 2012, estamos a realizar os cursos de mariñeiro pescador con unha plataforma de Moodle para aproximar a formación a aquelas persoas que non poden asistir directamente de forma presencial para que se faga de forma online. Tamén estamos a desenvolver programas informáticos para a gestión e que sexa máis fácil a matriculación nos cursos da formación no regada nos distintos portos e empezaremos a desenvolver o que é a formación de portos que está prevista para esta anualidade. Preguntaba tamén por orzamento destinados a estas accións. Temos que decir que para a inversión de capítulo 6, inversións, e capítulo 2, gastos de funcionamento, está unha partida destinada de 2,5 millóns de euros. Temos crédito tamén para realizar a formación en portos que chega a 800.000 euros en unha programación plurianual 2016-2017, e este ano iniciaremos unha nova programación para a formación á acuicultura de forma non reglada, que está dotada con 60.000 euros. Por outra parte, todas estas becas, termino xa, tamén ten en materia de acuicultura as bolsas para o capítulo por capítulo 4 das bolsas formativas. Moitas gracias, señor Marcelo. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señora directora xeral, por resposta. Consideramos certamente importante desde este grupo a formación dos nosos profesionais do mar. A formación porque redunda nunha mellor actividade, máis segura, sobre todo máis sustentable, e de aí que valoremos moi positivamente os datos que vostede acaba de ofrecer en sede parlamentaria. Tanto en materia de orzamento, claramente en alza o orzamento ao que vostede fixo referencia, dixo que o Servicio de Enseñanzas Pesqueiras ven medrando neste ano 2006 aproximadamente máis dun 18% con relación ao ano 2015. Este máis elevado montante orzamentario eu creo que permitirá dar continuidade con garantía e con calidade a ampla actividade formativa a que vostede fixo referencia e vostede deu datos. Hai outro dato que eu creo que tamén é importante, que é o que se anunciaba en datas recentes, que se anunciaba por parte da conselleira, ese plan de emprego e formación, un plan de emprego e formación que impulsa a Xunta de Galicia con un presuposto de 6,3 millóns de euros e que vai dirixido á incorporación de mozos á pesca costeira
costeira artesanal. E depois deu vostede tamén moitos datos tamén no número de alumnos. É certo que no número de alumnos non só este ano, sino xa no ano 14 xa houve un incremento importante no ano 15 con relación ao ano 14 aproximadamente dun 31%, e esa cifra volve a crecer polos datos que tamén vostede hoy nos aporta na comisión, volve a crecer tamén no ano 2015 e no ano que tamén estamos en este momento, amosando que existe interés por acceder por parte dos galegos e das galegas e por parte tamén, como non, dese relevo xeracional que sempre poñemos en cuestión por acceder a ese tipo de formación, o que a vez é positivo, porque un dos retos máis relevantes que ten neste momento o sector pesqueiro é facer frente ao relevo xeracional. Sin lugar a dudas, ese é un reto do que vimos falando en esta comisión desde fai moitos anos, é un reto que seguimos falando, e iso existe por profesionais preparados, e ese reto eu creo que se están tomando medidas, cando menos medidas importantes para leválo adiante. Outra cousa é que se poidan conseguir os obxectivos que se desexan, pero eu creo que os datos están aí, os datos non se inventa o Partido Popular, ni nos inventa o Goberno de Galicia, os datos son datos. É certo que a formación hai máis xente interesada e vimos crecendo nestes últimos anos, e iso, pois, desde logo, o noso grupo, pois, énchenos de satisfacción. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Balseiro. Para rematar 3 minutos. Moitas gracias. Efectivamente, eu penso que hai unha aposta clara por a formación. Desde sempre a Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro se vuelca para atender a demanda formativa do sector, unha demanda que moitas veces é complicada de atender por as circunstancias desa formación permanente, pero o importante é ter un sector ben formado e para que poda, en moitos casos, resolver situacións a que ten que enfrentarse. Por outra parte, como novidade, digamos que o reglamento FEN atende por primeira vez a formación permanente para fomento do capital humano, a creación de empleo e diálogo social. Se podrá facer formación profesional, tamén aprendizaje permanente, proxectos conxuntos, difusión e conocimientos de índole técnica, reglamentaria e científica, e penso que, por unha parte, tanto na parte da acuicultura, temos destinado un orzamento este ano para diseñar e evaluar cales son as necesidades formativas, tanto para aí como para atender as necesidades formativas do propio sector pesqueiro. En eso estamos, e por outra parte tamén promover a igualdade de oportunidades entre hombres e mulleres. É un papel importante que tamén se mantén, digamos, no propio regulamento, e que en esas estamos traballando. Moitas gracias. Moitas gracias. Pasamos á segunda pregunta de hoxe, que era a terceira orden do día.